Neste terceiro vídeo sobre Family Link, centrarémonos na xestión de aplicacións, unha das funcións máis importantes para o acompañamento digital dos menores. Veremos como os pais poden aprobar ou bloquear aplicacións, controlar permisos e supervisar o tempo de uso. Esta xestión permite garantir unha experiencia digital máis segura, adecuada á idade e equilibrada no seu día a día. É importante ter en conta que, desde Family Link, cada aplicación que queiramos supervisar requiere unha xestión individual. Por iso, abrimos cada aplicación e, desde o apartado de controis, comezamos a configuralas. O primeiro que faremos será configurar YouTube. Aquí definimos o contido ao que pode acceder o menor segundo o seu nivel de madurez. Preescolar, 4 anos ou menos, cativada, de 5 a 8 anos, e rapazada, de 9 a 12 anos. Tamén decidimos se permitimos a busca de contido ou se desactivamos a reprodución automática. Así mesmo, pódese xestionar a privacidade da conta, poñendo en pausa o historial de visualización e o historial de procura e incluso borrar o historial. Outra aplicación dispoñible é a de xestionar as aplicacións, o que permite bloquear ou limitar as aplicacións instaladas. Neste caso, configuramos cada aplicación de maneira individual. Permitila, limitala ou establecer límites de tempo para o seu uso. O uso destas ferramentas é fundamental para axudar as familias a supervisar e guiar o uso que os menores fan da tecnoloxía. Con elas, búscase favorecer un uso responsable dos dispositivos sen deixar de lado a protección e o acompañamento dos menores na contorna digital. Porque en privacidade, cada dato conta.